Galicia está entre as 4 autonomías con mellor investigación universitaria. O feito é que na historia de Galicia, se nos remontamos ao ano 1921, xa topamos un centro moi importante naquela época, que foi a Misión Biolóxica de Pontevedra. E na década dos 40 nace Celtia, que tamén foi unha referencia na investigación moi cualificada, que chegou a ter unha proxección internacional con moitos éxitos. Hoxe estamos na sede de Galquimia, con dona Carme Pampín, que é a fundadora e directora desta empresa dedicada á investigación, e con ela queremos ter un pequeno parladoiro para sabermos que é Galquimia, e o mellor é que sexa dona Carme Pampín que nos diga que é Galquimia. Moi ben. Pois Galquimia é unha empresa de investigación química centrada sobre todo na investigación orientada á industria farmacéutica en programas de descubrimento de fármacos. Xorde como unha iniciativa, como unha spin-off da Universidade de Santiago, xa polo ano 2000-2001, e dende entón, basicamente, vimos traballando en todo o que en torno á química en diferentes eidos, pero moi centrados, como dicía, na industria farmacéutica. Entón, cales son as orixes de Galquimia? Pois as orixes son universitarias. Realmente, alá polo ano 2000, a Universidade de Santiago era tamén pioneira e estaba arrancando co programa de emprendemento universitario. Un dos profesores do Departamento de Química Orgánica tivo a idea de crear unha empresa, non exactamente co modelo de negocio que é hoxe en día, pero si similar. Nos lo comentou a min e a outro compañeiro que estaba facendo a tese. Desde a Universidade nos axudaron a definir un plan de negocio e a transformar un pouco esa idea que había no que podería ser unha empresa. Despois da viabilidade e da realización do plan de negocio con Uninova, nos puxeron en contacto co Capital Risco, que tamén empezaba naquel momento na Universidade de Santiago, que era Unirrisco Galicia, e aí xa foi cando constituímos a empresa no ano 2001. De feito, a semana pasada, o 24 de outubro, cumplimos 18 anos de existencia da compañía, co cal acabamos de superar a nosa maioría de idade. A idea de crear a empresa nese momento basicamente era por buscar unha saída profesional nese momento para os dous emprendedores, e pouco a pouco si fomos vendo que había a posibilidade de que máis de ser unha saída profesional para nós tamén podía ser unha saída profesional para moitos químicos orgánicos que saen cada ano das universidades galegas e para as que, sobre todo naquele entonces, había moi poquiñas alternativas dentro do que era o sistema aquí en Galicia. E Galquimia é o que fai a traballar para determinados clientes. Efectivamente. E que actividades lle ofrece a... Pois, sobre todo, facemos investigación. É dicir, se unha industria farmacéutica está traballando nunha determinada liña de investigación, como pode ser o cancro, como pode ser sistema nervioso central, calquera outra liña, nos estamos nas fases iniciais onde é necesario sintetizar novas moléculas, novas entidades químicas. Para chegar a ter un fármaco, un pouco de media se di que hai que sintetizar como unhas 10.000 moléculas ata obter a que é realmente a definitiva e a que ao final se converte nun medicamento que podemos tomar. E nós estamos nesa fase inicial, somos un máis dentro da cadea de valor, porque aquí forman parte moitos axentes, o descubrimento de fármacos é un proceso longo, complexo, con moitos axentes, totalmente interdisciplinar, e nós aportamos dentro do que é o noso coñecemento en química orgánica para ter no menor tempo posible novas moléculas que poidan ser patentadas, que poidan ser ensayadas e que poidan ser sintetizadas o antes posible para que os proxectos avancen. Con cantos investigadores conta a empresa? A día de hoxe somos en torno a 50 persoas. Empezamos desde no ano 2001 con 2 persoas, que éramos os 2 fundadores, e hoxe en día estamos en 50. Estamos, aparte de traballar aquí nestas instalacións, temos tamén un centro en Madrid e un centro en Barcelona, desde onde, fundamentalmente tamén pensados en axudarnos á apertura internacional desde a área de Barcelona.
Aparte de ser a directora de Alquimia, tamén é a presidenta de Bioga, ¿no? Que é un clúster tecnolóxico empresarial das ciencias da vida, que se chama así. Cantas empresas están neste clúster e que importancia ten en Galicia este tipo de empresas de investigación? Pois agora mesmo temos máis de 60 socios dentro do clúster, entre os que se contan empresas, pequenas empresas, pero tamén empresas grandes, universidades, centros públicos de investigación. Un pouquiño o obxectivo de Bioga é interrelacionar a todos os axentes vinculados coa investigación en ciencias da vida. Bueno, é un sector en auxe, un sector que, pois, según o último informe ASEBIO, que é a patronal de biotecnoloxía a nivel nacional, pois no 2018 Galicia está posicionada como a terceira comunidade que máis novas empresas crea no sector da biotecnoloxía. Eso a que se debe? Pois nós creemos que fundamentalmente se debe a algo co que empezabas un pouquiño este parladoiro, que dicindo que hai moi boa investigación en Galicia. Se a esa investigación despois de sumas un sistema de emprendimento, pois eso vai dando lugar a que haxa cada vez máis empresas de base tecnolóxica e de base científica que pouco a pouco pois van crecendo e se van consolidando no noso ecosistema. Bueno, para ser unha comunidade con pouca tradición empresarial, teño que decir que, bueno, que Galicia realmente sí que estamos despuntando e imos nunha liña que creo que nos próximos anos pode prometer. E a Xunta de Galicia ten unha liña para promocionar a investigación en Galicia ou son as empresas que se crean e actúan de seu sin máis? Non, existe afortunadamente, e ese é un traballo tamén que desde Bioga no que colaboramos e promovemos, existe a Xunta de Galicia elaborou a Estrategia de Impulso á Biotecnoloxía 2016-2020 e xa agora estamos traballando e Bioga ten un papel tamén relevante aí na definición da segunda, digamos, estrategia máis alá do 2020. Eso é importante porque a administración, e cando nos creamos a empresa, por exemplo, en Galicia, a administración, este sector non se coñecía, non se sabía nin o que facíamos, nin en que... E as empresas que nos dedicamos á investigación, pois somos empresas que non somos empresas tradicionais. Moitas veces a administración e algunhas ventanillas non nos entenden, porque non somos unha fábrica, porque non somos unha empresa ao uso. Cando imos a pedir axudas, a veces non é para comprar maquinaria de produción, sino que o mellor é para contratar persoal altamente cualificado ou perfiles internacionais ou para sair ao estranxeiro e internacionalizarnos. Entonces, bueno, é difícil, non? Pero sí é verdade que nos últimos anos se avanzou bastante e pouco a pouco, hoxe en día, xa ninguén discute que a biotecnoloxía é un sector en Galicia e, además, un sector en auxe. E que representan os titulados que están traballando en Alquimia, que porcentaxe respecto a investigadores de fora? Todos son formados na Facultade de Santiago? Non, unha gran maioría teño que dicir que sí, porque lóxicamente estamos aquí ao ladiño da facultade, co cal, bueno, temos unha trayectoria, pero contamos con investigadores das tres universidades galegas, pero tamén de fora de Galicia, de Asturias, de Madrid, de Andalucía, incluso en algún momento tivemos xente de outros países de fora. E, por suposto, nos centros que temos en Madrid e Barcelona, ao final diría que temos persoal de todo o sistema a nivel nacional. E teño entendido que a empresa ten unha proxección internacional, é dicir, que ten clientes en todas as latitudes do mundo, non? Efectivamente. Bueno, é un dos obxectivos que xa nos marcamos hai como 3 ou 4 anos de promover a internacionalización. A día de hoxe, prácticamente o 40% das nosas ventas xa son internacionais. Bueno, temos clientes desde Francia, Alemania, Latinoamérica, India, un poquinho diferentes en diferentes países. E que liña de investigación así que chama a atención ten agora mesmo entre mans a Alquimia? Bueno, unha entre as varias nas que estamos traballando, unha na que temos especial énfase, un proxecto que temos en colaboración con outras dúas empresas galegas. É un proxecto que ten financiación da Axencia Galega de Innovación a través da convocatoria ConectaPeme, que se chama IO for Colon, e é unha colaboración que creamos xa como hai 5 ou 6 anos, que se remonta a 2013 ou 2014,
con estas empresas, con centros de investigación tamén da universidade, con grupos de investigación cos que xa levamos traballando hai tempo, en desarrollar, en buscar novas moléculas contra o cancro. É un proxecto moi ambicioso para empresas do noso tamaño, porque realmente somos empresas pequenas, proxectos deste tipo requiren de moitos recursos, moita financiación, pero a verdade é que se pode facer porque, como xa dixen, se foi xerando un ecosistema co cal xa existe en Galicia empresas e tamén grupos de investigación co coñecemento necesario e as capacidades para poder aportar. Entón, bueno, nos estamos aí, estamos avanzando xa con varios proxectos que esperamos levar a ensaios, bueno, que sería empezar ensaios en fase clínica, e a partir de aí, se damos chegado aí, pois xa sería para licencialo a grandes empresas que poidan darlle continuidade e poder leválo ao mercado se ten éxito. Por lo tanto, estamos a falar dunha empresa modélica no espazo no que traballa, que ten unha gran proxección internacional e como para os que nos siguen con estes parladoiros, temos que dicir que o que nos chamou a atención é que Galquimia está rotulada en galego. O galego é un idioma que está presente nas instalacións. A min recordábame isto cando viña pa aquí unha confidencia que me fixo alguén que traballa aquí, un investigador, que dixo que o que lle chamou a atención cando tivo a cita para concretar o seu posto de traballo aquí, que a directora falaba galego e que era o idioma habitual. Claro, isto non é moi normal nunha empresa, sobre todo de investigación, onde se entende que o inglés é fundamental, e eu sei que aquí o inglés é un idioma fundamental, pero tamén incluíuse o galego, o cal quer decir que hai unha sensibilidade por parte da empresa. Bueno, é certo, hai unha sensibilidade persoal, primeiro porque eu son galego falante desde sempre, co cal, cando a ventaxa que tengo de ser emprendedor é que un pouco tamén escolle como quere que se fan as cousas, non sempre consegue, pero algo si a veces pois si se nota. Somos unha empresa onde hai unha gran maioría de galegofalantes, pero tamén é verdade, e nos últimos anos pois hai castelánfalantes, hai inglés, francés, catalán, e en ningún momento temos os nosos sistemas internos en varios idiomas. Creo que somos un exemplo de conciliación fantástico. Desde logo un pode internacionalizarse, pero eso non priva de que no teu día a día poidas exercer, digamos, e vivir no idioma que considere. Sí, a mí chamou a atención tamén unha entrevista que lle fixeran aí pouco na Voz de Galicia, onde a doutora Carmen Pampín, que é a directora desta empresa, decía que estaba contentísima cando tiña que falar da súa aldea, pero se sentía moi vinculada a ela e que era unha maneira de ser e de expresarse. Tamén isto é un dato que non sempre ocorre, porque cando as persoas en Galicia van ascendendo socialmente, van deixando a referencia do seu lugar, da súa cultura, da súa lingua, e no caso de Carmen Pampín é todo o contrario. No meu, bueno, é que eu creo que fui moi afortunada, porque non todo o mundo tampouco pode primeiro crear o seu posto de traballo e además crealo e despois vivilo e no entorno no que queres vivir, non? O poder ter a empresa e poder estar no rural, o decimos moitas veces, dá unha calidade de vida que é fantástica. Nos cando veñen a visitarnos os clientes de Barcelona, de Alemania, bueno, se quedan impresionados, sobre todo se veñen un día de bo tempo e de primavera, pero ainda que veñan un día como hoxe así un pouco gris, a verdade é que estar aquí, poder sair e xa ver que estamos en outono, porque frente temos árbores e non unha nave industrial ou a parte de atrás dunha nave industrial, pois iso marca unha diferencia. Entón, eu creo que, bueno, nós nos sentimos moi afortunados de poder traballar no que nos gusta, e creo que unha boa parte do equipo de Galquimia isto o compartimos, porque vimos dunha xeración onde
facer unha tese en química orgánica, bastante especializado. Supoñía que unha vez finalizada a tese, se querías seguir investigando, pois só había dúas saídas, ou quedarte na universidade, que era moi difícil porque no ano que eu lín a tese xa no departamento creo que se liron 15 ou moitísimas teses doutorais, e se non a outra saída era irse ao estranxeiro, non? E polo tanto renunciar un pouco ao teu entorno, non? Nos puidemos compaxinar as dúas cousas, é dicir, facer investigación, traballar no que nos gusta e seguir facendo investigación, además facer investigación con empresas e con grupos de investigación punteiros a nivel internacional, é dicir, hai proxectos nos que é un luxo poder traballar e profesionais tamén grandísimos cos que é un luxo poder traballar e poderlo facer aquí. Pois eu creo que dona Carmen Pampín está na liña de tantos investigadores que hubo en Galicia, moi descoñecidos, empezando por Ramón Ovella Vidal, que fora fundador de Celtia, de Dr. Calvet, que foron expulsados da universidade e que en Celtia abriu unhas liñas de investigación importantísimas para sanear o gando e evitar as catástrofes que había naquele entón en Galicia das colleitas, que obrigou a moita xente a ir á emigración, pero está Álvaro Gil Varela, que tamén era un enxeñeiro e que tivo moito que ver con Celtia, Isidro Parga Pondal, que foi un investigador, e acabou sendo logo empresario de minas. Nese contexto é realmente onde eu vexo a Carmen Pampín, é a tradición e a actualidade xuntas, non? Ese fío que se perdeu, desgraciadamente. Eu agradezo moitísimo que a Carmen Pampín nos aceptase facer esta entrevista e ao tempo recordarlles que Galichimia será unha empresa que se integrará no Foro Peinador, será un activo máis para tratar de galeguizarmos a economía deste país e posiblemente, ela o dirá, pois como presidenta de Bioga, quedan as portas abertas para que outras empresas posiblemente en sintonía co que é Calquimia poidamos incorporala. Estou segura de que sí, porque moitas veces se di, bueno, non nos coñece tanta xente no noso entorno, non? Empresas como a nós probablemente nos coñezan dentro do sector pois empresas que noutras áreas ou incluso noutros países máis que no noso propio entorno onde obviamente non temos nin clientes nin moitos colaboradores, pero existen máis empresas como Galquimia, existen empresas que se dedican a outras áreas diferentes da investigación, pero que tamén están perdidas e un pouco desperdigadas pola xeografía galega, algunhas tamén en zonas máis ou menos rurais ou máis ou menos fora do centro do que un esperaría atopar unha empresa tecnolóxica, non? E estou segura de que moitas das empresas que forman parte de Bioga estarían encantadas tamén de sumarse ao Foro Peinador. Bueno, pois que queda o camiño aberto e é unha esperanza que nós temos que agradecer porque a partir de agora contaremos con unha persoa das características, das cualidades, do prestixio como dona Carmen Pampín, que seguramente vai marcar un antes e un despois tamén no mundo da relación entre a lingua e a ciencia. Moitas grazas.